Entre este sábado e o vindeiro martes, o 70% dos veciños con tarxeta sanitaria en Poio deberían pasar por aquí. Son as carpas que xa se instalaron na esplanada do Parque da Seca pro cribado masivo que vai facer o Sergas. Estamos a falar do máis grande de todos os que se organizaron ata o momento na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Están chamadas a participar 8.000 persoas de entre 15 e 65 anos que teñan o médico en algún dos tres centros de saúde da localidade. No concello hai polémica por deixar fora destas probas os maiores de 65 anos e tamén aqueles veciños que aínda vivindo en Poio teñen un médico noutro punto, como pode ser Pontevedra por cuestións de proximidade, como é o caso de moitos residentes en San Salvador ou a Caeira. Para estas probas, Sanidade moviliza a 15 profesionais coordinados por un médico. Este equipo encargarase de controlar o bo desenvolvemento do cribado e recoller as mostras de saliva que se lle solicitarán os participantes. Mañá, entre as 9:30 da mañá e as 7:30 da tarde, os sanitarios entregarán tubos para a recollida de mostras de saliva. Esa entrega continuará o domingo co mesmo horario ao mesmo tempo que se recollerán as primeiras mostras dos tubos entregados o día anterior. Xo luns continuará a entrega de tubos entre as 9:30 e as 4:30 da tarde, que se recollerán finalmente o martes día 2 ata as 2:30 do mediodía. O resultado das mostras que serán procesadas no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo serán comunicados aos usuarios a través de SMS no caso de ser negativos. Os positivos serán notificados de xeito individual.